Ás 6:15 do próximo domingo, as súas majestades de Oriente partirán da zona da Madalena, arroupados por unha extensa comitiva. 8 carrozas, diversas agrupacións musicais e os tradicionais andorcheiros e espadeiros pasarán polo Sequelo, Ponte Goiáns e a rúa principal ata chegar á Praza de Galicia, onde terá lugar a recepción real. Serán 8 carrozas, como todos os anos, que irán acompañadas por antorcheros, lanceros, romanos, os reis magos cos seus correspondientes paxes, e despois agrupacións musicais, como é a Oje de Ferrol, que xa leva máis de 50 anos ininterrumpidos participando na cabalgata. Logo tamén virá a charanga o equipo B, virán o grupo de gaitas os Carabeiros, o grupo de gaitas Arume, e logo tamén pois outros grupos de animación que contrata o Concello. Unha vez finalizada, farán o percorrido de volta pola Rúa Peonil e a Estrada Xeral, rematando o percorrido no Centro Social de Escarabote. Na xornada previa, como anticipo a Gran Cabalgata, terá lugar a visita das Raíñas Magas, que se converteu xa en tradición dende hai uns anos. As Raíñas Magas que van a recorrer todas as parroquias do noso municipio. O sábado ás 11:30 van a recorrer 3 parroquias, que é a Lavanqueiro, Cespón e Bealo, e depois xa pola tarde, pois a partir das 4 da tarde, pois Macenda, Cures, Escarabote, Cao de Cruz e finalizará en Boiro.